Ciga Ensino queremos recuperar todo o diñeiro que nos roubaron. Non queremos acordos fraudulentos nin propinas electorais. Na Ciga Ensino apoiamos a participación do profesorado nas decisións que nos afectan. Na Ciga Ensino enfrontámonos ao autoritarismo e ao abuso de poder da inspección e dos cargos políticos da Consellería. Na Ciga Ensino defendemos a estabilidade do persoal interino e un acceso diferenciado nas oposicións. Na Ciga Ensino reclamamos que non se nos castigue por enfermar. Na Ciga Ensino defendemos o respeito pola identidade sexual e igualdade de xénero como alicerces da educación. Na Ciga Ensino defendemos unha formación permanente do profesorado de calidade que teña en conta unha perspectiva de país e que se realice en horario lectivo. Na Ciga Ensino defendemos a xubilación anticipada para todo o profesorado, tamén para quen aprobou despois de 2011. Na Ciga Ensino queremos un catálogo de enfermidades profesionais e que se adopten medidas para o control da nosa saúde. Na Ciga Ensino queremos que aumenten os orzamentos para o ensino público e que se supriman, como mínimo, os concertos para os centros do Opus. Para sermos máis útiles e máis fortes na defensa dos nosos dereitos, precisamos de todas as mans. As do profesorado comprometido co ensino público galego. As mans de cada unha, de cada un de nós. O día 4 de decembro, bota unha man votando a Ciga Ensino.